Pois, dende logo non ten nada que ver tocar unha gaita cun pito, cun punteiro electrónico. Non ten nada que ver, cada cousa é distinta. A frauta ten unha forma de tocarse, unha gaita ten outra. Bueno, eu estes vídeos que vos colgo así a diario non son por nada en concreto, porque como vou facer algo, estou facendo algo, simplemente partillo con vos. Mirade que madeira máis bonita, tío, unha pasada, un cacho de madeira que tiña eu pola casa, non sei o que, non alcanzo a saber o que, pero mirade, que cousa, tío, é unha pasada. Outro como este non fago. E bueno, mirade como sona. Cada día estou máis alucinado. Pasada. Cada instrumento é distinto. Entón non é para tocar. Que se pode, pero... Son cousas distintas, pero bueno, en fin. Unha reflexión daquela maneira, botada daquela maneira, non me facer moito caso. Partillo uns minutiños da miña vida. En do sostenido. Chau, chau, chau.